Sentar, recria grande mercado de comida e vinho. Reportagem já a seguir. Tour e Viajar. Benvidos á 26ª edición de Xantar, a única feira internacional de turismo gastronómica recoñecida polo Goberno de España e un dos seis eventos internacionais de turismo que se celebran neste país. O Xantar celebra mais uma edição a promover a gastronomia saudável e os profissionais que ano após ano se esforçam na investigação e em experiências que nos ajudam a comer melhor. E temos aquí no stand de Inorde, Cuevas e Coren un menú degustación que comprende o prexunto criado con castañas, temos despois uns cogumelos de temporada con queixo e marrón glacé de Cuevas, unhas patacas da Limia revolconas con torreznos de porco criado con castañas, empanada de polo de corral e temos un caldo galego que non está aquí reflexado, solombo de porco criado con castañas tamén con unhas mil follas de cabaciña e tomate. Rematamos cunha sobremesa de requeixón con mel e marrón glacé e todo elo regado con viños das denominacións de orixen de Ourense. Já são 26 anos da Feira Internacional de Turismo Gastronómico, a única do género acreditada pelo governo espanhol e a mais importante em toda a Península Ibérica. A Xunta de Galicia está sempre cos produtores divulgando pois o Xantar de Ourense e outras feiras gastronómicas que poñen de relevancia pois a potencialidade que ten o medio rural galego e os nosos productores, que ao final pois son os mellores representantes desa Galicia calidade que tan recoñecida é dentro e fora das fronteiras galegas. As principais novidades do Xantar 2025 são a recriação de um grande mercado de comida e vinho e uma zona infantil para que as famílias possam desfrutar tranquilamente da feira enquanto as crianças se divertem. Esta é unha novidade no puesto que presenta a cidade de Ourense. É un puesto un pouco en representación de todos os produtos de aquí da cidade, de Galicia e sobre todo de Ourense. Un puesto compartido donde hai comida, platos típicos gallegos, donde temos helados típicos gallegos feitos con produtos artesáns de aquí de Ourense, da mao de algunhas bodegas de viño, outros productores de porco celta tamén, e como non, estarán tamén a representación dos restaurantes de aquí da cidade. Como acontece desde a primeira edição, Portugal participa no Xantar com o melhor que tem para atrair os turistas galegos. Vêm connosco mais de meia dúzia, no nosso espaço, mais de meia dúzia de municípios. Vieram também por si só e autonomamente cerca de mais 6 ou 7 municípios, o que significa que isto é uma aposta ganha naquilo que é a nossa promoção junto do norte da Galiza. O Xantar está aberto entre as 11 e a 1 da manhã. No último dia, domingo 23, a feira encerra às 18 horas.